frente da comitiva das xentes do outro lado do río, viña o príncipe Joao, sendo aclamado xubilosamente a súa chegada a Salvaterra. Galegos, coa súa princesa Sabela. Eles dous, a Sabela e o Joao, foran elexidos para representar o hermanamento entre a Galiza e Portugal. Esa nena son eu hoxe. No ano 1993 protagonicei un vídeo chamado Os amores que o miño separa e con el iniciábase unha comunicación necesaria entre as escolas das dúas beiras do Miño. Esa comunicación ampliouse no ano 1995 co nacemento de Ponte nas Ondas. Bos días, benvidos a Ponte nas Ondas. Santiago Veloso apareceu por aquí e estivemos reunidos alá na radio, na sala de radio Altamira. El máis eu, xunto con outros dos compañeiros que estaban naquele momento no colexio, que eran Xaquín e Raúl. Ali Santiago falounos da súa idea de facer un intercambio con outros colexios de Portugal, tomando como punto de referencia a radio escolar. O primeiro programa foi um êxito porque nunca se tinha feito uma interligação via rádio entre Salvaterra e Monção. Isto foi andando, juntou-se no ano a seguir mais rádios locais, daqui do Alto Minho, Melgaço, Valença, Vila Nova de Cerveira. Com o desenvolvimento de ano a ano, foram-se juntando outras rádios, não só do lado de cá, como do lado de lá. Naqueles primeiros anos, o obxectivo que se perseguía era a unión da nome polas ondas da radio. O que conseguimos, penso eu, que é moi importante, foi o coñecemento mutuo, que ata entón non existía. Os rapaces, os alumnos deste colexio, pois coñeceron por primeira vez a outros rapaces e rapazas do outro lado do Miño e incluso podíamos decir que había amistade entre eles, porque nós sempre pretendemos naquela etapa facer programas mixtos e así fixemos programas con varias escolas de Monção, e programas conxuntos e incluso actividades conxuntas. Nos seus primeiros anos foi unha xornada de radio interescolar na que os máis novos, os alumnos e alumnas éramos os protagonistas. Eu lembro con intensidade como vivíamos os días previos á preparación desa xornada de radio e o día da emisión era o máis importante porque era o momento no que comunicabas, emitías ese traballo previo que se realizaba nos centros educativos, pero o día de Ponte nas Ondas era moi importante. E imaginen o que significa para unha persoa como a min, unha nena que xa lle gustaba a radio, o que significaba facer unha conexión en directo con Gemma Nierga, con Iñaki Gabilondo, con Julia Otero ou mesmo con Xurxo Souto. Tengo un recuerdo que no he perdido del primer contacto en la radio, en Onda Cero, que tuve con la gente que movía los hilos entonces aún tempranos de Ponte nas Ondas. Fue en el año 98, tenía por tanto la experiencia, una vida corta aún, solo 3 años, y recuerdo que desde la Casa da Cultura de Salvaterra de Miño pues establecimos un contacto con Onda Cero de todos los chavales en aquel momento, que ahora serán ya mayores, claro, igual algunos tienen hijos incluso, 15 años más tarde incluso eso sería posible. Bien, y recuerdo con muchísimo cariño aquel contacto. Yo pensé que quizá no duraría demasiado, porque requería un esfuerzo, una constancia, tenacidad, una fe en el proyecto que era tan bonito, pero tan complejo al mismo tiempo. La existencia de Ponte nas Ondas marca, en mi opinión, un antes y un después
en la cultura tradicional y en el patrimonio cultural gallego-portugués. La creación de este evento por parte de un montón de profesores, activistas y de maestros del norte de Portugal y del sur de Galicia, cuando llegó a mi conocimiento a través del programa que he venido realizando durante 2 décadas en Radio 3, Trévede, me dejó perplejo, emocionado, porque lo que estaban haciendo estos profesores era enrolar a los chicos en el mundo de su disciplina educativa con algo que hasta entonces, por lo menos para mí, era una novedad, la radio. Normalmente na nosa radio que facemos cousas que nos gustan a nós. Casi sempre falamos sobre coisas que nos interesam a nós. Tem que durar muitos anos e que filhos e netos possam curtir essas jornadas, esses eventos que também trabalham com a autoestima da criança, que ao se ver no ar fazendo um programa com outros jornalistas. Hai unha frase que debería estar grabada en mármore en todos os edificios públicos: o río Miño non é fronteira, é arteria que nos une. A frase non é miña, é de Toñito de Poi, pero sentina plenamente esa arteria que me alimentou ao longo dos anos a través de Ponte nas Ondas, un rego cada vez máis intenso ata se converter, non podía ser de outro xeito, nun verdadeiro Amazonas. Grazas ao poder da palabra, grazas ao poder desa herdanza dos maiores, poder comunicarnos, por exemplo, con xente de África ou de Oriente e entrarnos en intimidade é algo absolutamente maravilloso. Por lo tanto, que feliz estou de que exista e de que siga existindo ata solagarnos dunha forma radical esa maravilla que lle chaman Ponte nas Ondas. Realmente podo dicir que, en certa medida, eu hoxe estou traballando na radio, neste caso na Radio Galega, por esa experiencia de Ponte nas Ondas, e podo dicir tamén que son un exemplo de como Ponte nas Ondas marcou a moitos nenos e nenas, mozos e mozas como a min. Conheci o projeto Ponte nas Ondas no ano 2000, quando tive a oportunidade de conhecê-los na Galícia e no norte de Portugal, visitando como professor aqui do Brasil, e tive a grata surpresa de saber que na Espanha, além do castelhano, do espanhol, como chamamos aqui, se fala o galego, em uma região chamada Galícia, com mais de 2 milhões de habitantes. O Ponte nas Ondas está aí justamente para valorizar essa cultura galego-portuguesa e fico muito feliz em saber que eles estão trabalhando até hoje. Sucesso e um abraço a todos de Ponte nas Ondas. Hoxe estou aquí na Facultade de Ciencias da Comunicación de Santiago, eu creo que un pouco gracias a Ponte nas Ondas, porque sí que me enseñou o que a radio, despertou en min un certo amor ou paixón que é o que teño hoxe en día. Empecé a colaborar sendo moi pequeniña, tiña 7 anos, estaba en segundo de primaria, e foi o meu profesor de inglés o que me animou a participar. E aí vin un pouco o que era Ponte nas Ondas. Non tuven outra experiencia hasta eso, onde si xa en primeiro ou segundo da ESO, non me lembro moi ben, fun a presentadora do programa do colexio. E xa en cuarto da ESO, cando se celebraba o 10º aniversario de Ponte nas Ondas, gracias a Flori, a que era a nosa profesora de música, fixo xunto eu e unhas cantas compañeiras, fixemos un grupo de pandereteiras. E xa aí vinculadas con Ponte nas Ondas, participamos no programa da SER de Gemma Nierga, que fixo un directo dende Sanxenxo, e tamén estivemos, cando se concedeu o premio Vos e Xenerosos, tamén fixemos unha actuación en Vigo, ese grupo de pandereteiras. A radio é un medio moi atraínte, moi seductor, moi estimulante para o alumnado, rompe todas as paredes das aulas e incluso ofrece aos alumnos moitísimo máis que os contidos que se poidan aprender dentro dunha materia, dentro desas 4 paredes da clase. Axúdalles a traballar en equipo, axúdalles a resolver problemas, a asumir responsabilidades, a ter moita imaginación. Demóstrano todos os anos cando abrimos as portas de Onda Raya, que é a emisora do noso instituto. E temos moitísimos participantes, moitísimos rapaces e rapazas, alumnos e alumnas que queren participar na emisora de radio, en Onda Raya. Creemos que Ponte nas Ondas é un dos obxectivos polos cales esa festa anual de Ponte nas Ondas xoga un papel fundamental nesta participación do noso alumnado. A transcendencia que ten Ponte nas Ondas no centro
leva a que estes rapaces participen con moitísima intensidade, con moitísima emoción na grabación dos programas, cando se fan os programas en directo, e eles son moi conscientes de toda esa trascendencia e de todas esas fronteiras que traspasa a Ponte nas Ondas. Penso que é bastante interesante porque se lles ensina aos cativos o que son os medios de comunicación e o poder que estes sí que poden chegar a ter. Ademais de Ponte nas Ondas, estáse expandindo unha visión do que é a cultura e a tradición galego-portuguesa e que é algo importante porque é o xeito de facelo chegar por unha parte aos nenos que están participando na radio e por outra parte a esa xente que realmente que sí que os está escoitando. Entonces, eu creo que esa realmente sí que é a importancia de Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas, passando além do que são os quadros do ensino convencional, onde a pessoa pertence ou à nação espanhola ou à nação portuguesa, Ponte nas Ondas ensina, faz tantos anos já agora, essa nova mentalidade dentro da comunidade europeia, das regiões, que fundam de novo a sua identidade numa história secular, em práticas, culturas, em formas de expressão artística que são mesmo autênticas, que têm as suas raízes na própria região. A elaboração de um programa de rádio implica o desenvolvimento de capacidades, tem a ver com a língua, com a expressão escrita, com a expressão oral, com a análise de vários géneros de textos, desde o jornalístico ao informativo, textos culturais. Portanto, tem muitas potencialidades que podem ser trabalhadas dentro da sala de aula. Ponte nas Ondas ven a supor unha pola importante da renovación pedagóxica que con altos e baixos tuvo momentos moi importantes ao longo do século XX, outros non tan importantes como foi toda a época das ditaduras, pero sí que ao longo do século XX houve un momento de renovación pedagóxica en todo o mundo, pero particularmente no Estado español e en Galicia, que as circunstancias que aquí temos, e ese movimento de renovación pedagóxica, xa cando nos acercábamos ao final do século, pois conta con Ponte nas Ondas como unha das experiencias moi interesantes, que reúne moitísimas das características que viñan tendo outras iniciativas anteriores de grupos de renovación pedagóxica de ámbito local, como este, aínda que con unha gran trascendencia por abarcar territorio galego e portugués, e un número de escolas moi significativo que pode en algúns momentos superar as 50. Entonces, é un movimento de asociación, unha asociación pedagóxica que se incorpora nese movimento de renovación pedagóxica con moito pudo. Ben, a experiencia de Ponte nas Ondas eu creo que foi unha experiencia magnífica para as radios locais, para a Radio Municipal de Tui en particular, porque nos deu a oportunidade a todos de facer un traballo moi especial, traballar cos máis pequenos, cos nenos, co que ten de interese ese traballo. En primeiro lugar, porque a eles lles permite achegarse aos medios de comunicación, desmitificalos, ver que a radio é algo que poden facer eles e o poden facer na escola, a radio, a información, os programas. As propias radios, pois porque nos exixiu un traballo adaptado ás condicións deles, dos nenos, coas súas limitacións e tamén co esforzo, pero sempre, en todas as edicións, foi un traballo moi gratificante, de moito esforzo, de moita exixencia, pero moi gratificante. Ten outros aspectos moi positivos, a relación entre Galicia e Portugal, ou entre Galicia e outros países, as conexións que se facían en directo, con outros lugares do mundo do planeta tamén, moitas veces con unha exigencia técnica difícil de asumir polas emisoras, pero que ao final pois sempre acababa saindo. E a relación directa coas radios portuguesas, que, aínda que pareza que non é moi normal que non sexa así, unha relación que en moitos casos só se daba nos días de Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas crea
Meniños Cantores, que é ese proxecto dos nenos e as nenas cantan cancións de Galicia, de Portugal, e é ben bonito comprobar, bueno, pues como ese no que eu compuxen un pouco pensando na aproximación e no coñecemento mutuo, pues, bueno, pues callou entre as nenos e as nenas, ¿no? Con Meniños Cantores bailamos, cantamos, xogamos, contamos, vivimos experiencias únicas, viaxamos polo universo, por distintos mundos, con xente maravillosa que nos atopamos polo camiño. Axudounos a formar ese grupo de pandereteiras que fomos a gravar a Casa de Tolos para ese CD de Meniños Cantores, e que Ponte nas Ondas nos brindou a oportunidade de poder divulgar ese CD viaxando por moitas emisoras de radio con este grupo de pandereteiras, pois pola Radio Galega, pola Cadena SER, por Radio Nacional, e que considero que é unha experiencia tanto para elas como para min persoalmente imborrable. Xuntarnos os dirixentes de Ponte nas Ondas co equipo de Casa de Tolos foi unha combinación explosiva. A verdade é que creo que Meniños Cantores significa un antes e un despois para a nosa produtora e lembro con moi grato recordo todo ese ano que pasamos o equipo de Casa de Tolos traballando dende o amanecer hasta altas horas da madrugada, totalmente centrados e concentrados en Meniños Cantores. Foi unha experiencia moi ambiciosa que nos permitiu xuntar a 17 colexios de Galicia e Portugal nun solo traballo, e non só ten o mérito ese de poder facer un traballo audiovisual moi completo, sino que aínda por riba fomos capaces de rematar con un broche de ouro tan impresionante como xuntar a 500 rapaces de Galicia e Portugal na Ponte Internacional de Tui Valença e facer un videoclip con 6 cámaras por terra, mar e aire. Ponte nas Ondas o que fixo, creo, tamén un dos momentos importantes na súa longa andadura de 15 anos é o feito de ter promovido a candidatura ao Patrimonio Oral e Material Galego-Portugués, que foi realmente unha tentativa seria de profundizar un pouco neste patrimonio, de coñecelo a través de estudios serios e profundos, non? Eu entendo que a candidatura de Ponte nas Ondas diante da UNESCO supuxo un primeiro esforzo, un primeiro paso importante para levar a cabo esa construción da Eurorrexión en aspectos que non sexan estrictamente económicos ou estrictamente materiais. Compartimos o mesmo rio, compartimos a mesma terra, o mesmo tipo de terra. Há diferenças que são algo significativas em termos culturais e musicais, que é uma das áreas que me são mais caras, mas, acima de tudo, o que eu vejo como uma relação muito importante que é preciso preservar e penso que se tem mantido é uma amizade cada vez mais crescente e mais consciente em relação ao valor do povo galego e do povo minhoto. Creio que é o caminho certo na divulgação da tradição oral, na proximidade das duas margens com as rádios feitas com as crianças. Toda essa iniciativa da Ponte nas Ondas aproxima-nos e ajuda-nos a encontrar a nossa identidade cultural e social. Experiência que fortalece, né, a comunicação, fortalece a língua também. E para mim mesmo, eu adorei o convite, foi bom para mim porque eu dei um mergulho nessa irmandade, né, do português, da origem, né, e surgiu uma música que conta um pouco essa história, um pouco, né, da Galiza, Portugal, Bahia. Então esses elementos estão dentro dessa música que eu fiz com muito carinho e de uma maneira também que surgiu, vou dizer que ela surgiu, né, falando dessa relação. Então, eu acho esse projeto muito importante, acho que precisa cada vez haver mais esse projeto, né, com quantas mais escolas, universidades e pessoas que possam ter acesso
E o próprio nome do projeto é belíssimo, né? Ponte nas Ondas, então muito inspirador, muito bacana. A Associação Ponte nas Ondas, a meu ver, contribuiu para uma aproximação entre investigadores de ambos lados do Rio Minho, contribuiu para uma dinâmica de investigação de projetos, de iniciativas, que caso não tivesse havido esta candidatura, talvez nunca tivessem surgido, nunca tivessem sido valorizadas pelas entidades universitárias, académicas, institucionais e políticas do Noroeste Peninsular. Considero que Ponte nas Ondas conseguiu, coa candidatura, que tremera a terra, que a terra temblara, no? Que espertara na xente, na sociedade galega, esa sensibilidade polo noso, polos nosos saberes, polas nosas tradicións, pola nosa sabiduría, e que espertou de alguna maneira, conseguiu que os galegos atopáramos a nosa propia identidade. O Patrimonio Oral e Inmaterial Galego-Portugués presentou a súa candidatura na UNESCO para ser declarado Obra Mestra da Humanidade. Este patrimonio constitúe un tesouro que galegos e portugueses creamos e compartimos. A literatura oral, a cultura mariñeira, as manifestacións da cultura agraria, as festas ligadas ca natureza e todos os saberes transmitidos de xeración en xeración e que se manifestan nos dous territorios. A candidatura quere poñer en valor toda esta riqueza, contribuir á súa transmisión e preservación, que nos sintamos orgullosos dela. O día 25 de novembro, o noso patrimonio oral de Galicia e do norte de Portugal poderá ser nomeado pola UNESCO Obra Mestra da Humanidade. Na remodelación da candidatura, pois simplificouse un pouco máis o esquema, atendendo ás suxestións feitas por a propia UNESCO, e o ámbito festivo pois centrouse nun aspecto concreto, o Entroido, onde hai formas moi semellantes na zona oriental da Eurorrexión, nas terras de, por exemplo, de Ourense, sur de Lugo e tras os montes, nas lendas de Mouros que están extendidas por toda a Eurorrexión, asociadas a un monumento típico da cultura castrexa que se estende tamén por Galicia e o norte de Portugal, que son os castros, de novo as actividades agromarítimas e algún tipo de podemos decir, de poética espontánea que está representada polo que no norte de Portugal se chaman cantares o desafío e que na Galiza chamamos pois regueifas. Nas águas do Rio Minho, nas águas do Rio Minho, que eu vejo a passar, tem cá um lindo torrãozinho, que é lindo para passear. É o Minho mais a Galiza, nem o rio vai separar. Desafío e regueifa xuntiños a camiñar, vai San Polo, Río Miño, e da man chegan ao mar. Mais uma. Agora para terminar, canarinhos não são pombas, se há um rio que divide. Luís, olha, não te escondas, que um de um lado, outro do outro, fazemos pontes nas ondas. Que a improvisación oral, porque é a retranca, porque é o escarnio, porque falan do inmediato, do que acontece e o narran en verso. Entonces, pois aí teñen que estar tanto a regueifa como o desafío, e se falamos de un proxecto de reclamar ese patrimonio inmaterial, pois por suposto teñen que camiñar xuntas, regueifa, desafío e Ponte nas Ondas. Compartimos un patrimonio cultural de gran diversidade e riqueza, e por iso o Parlamento de Galicia quere explicitar neste acto o seu apoio incondicional á candidatura de Patrimonio Inmaterial Galego-Portugués para ser recoñecido como obra maestra da humanidade pola UNESCO, reafirmando así o compromiso asumido pola Cámara Galega en outubro do ano 2005. Camiñaremos xuntos na dirección correcta para que poidamos ser inscritos
na lista representativa do Patrimonio Inmaterial Mundial da UNESCO. Onte mesmo, o Congreso aprobou por unanimidade unha iniciativa para impulsar decididamente esta candidatura. Pero este proxecto ten un promotor esencial sen o que non sería posible ter chegado até aquí. Refírome á Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas, a que o Parlamento de Galicia quere recoñecer o seu incansable traballo ao longo destes anos e a prol da defensa e posta en valor do noso patrimonio común. Eu precisamente trabalho sobre temáticas transfronteiriças e a minha própria experiência vital também está ligada à raia e eu acho que ainda há preconceitos que ainda dificultam um bocado o diálogo de todos os dias e acho que há que superar essas barreiras e termos uma verdadeira comunicação e uma verdadeira mistura de culturas, que a nossa comunicação todos os dias não fique numa capa superficial. E para isso é preciso que tenhamos consciência do nosso passado como partido, do passado que temos em comum, as duas beiras do Minho, e que ao mesmo tempo façamos um verdadeiro intercâmbio de culturas. O que é certo é que a própria história fez com que estas duas comunidades se afastassem ao longo do tempo e se esquecessem de alguma forma desse património que as identificava como uma unidade cultural, como uma unidade política no passado e cultural no presente e talvez também para o futuro. E creio que ao investigarmos este património redescobrimos, não é que tenha sido esquecido, mas o próprio esforço de investigação fez que tenhamos redescoberto um conjunto de conteúdos que nos são muito próximos, muito familiares. O futuro do noso país, da nosa língua, da nosa cultura, pasa por preservar ese patrimonio común que nos une a Portugal, e Ponte nas Ondas é realmente o exemplo claro de como a través do sistema educativo iso pode funcionar, non? E non só, evidentemente, a través das emisións radiofónicas, senón todo o traballo que hai alrededor, non? Pedagóxico, con un traballo intenso nas aulas, con respecto a perpetuar un pouco este mundo e a que os nenos e as nenas deste país coñezan o seu patrimonio, que é a mellor maneira de amalo, de divulgalo e coñecelo. Unha das grandes ideas que facilitou a comunicación entre Ponte nas Ondas e os seus obxectivos e os centros escolares, tanto galegos como portugueses, creo que foi a iniciativa da convocatoria do certame de recolla da tradición oral. Polo de agora van 3 edicións, comezou no curso escolar 2006-2007, a participación cada ano aumenta, participan centros de todos os ciclos educativos, tanto galegos como portugueses, e mesmo desde a Universidade Galega e Portuguesa, cada ano aumenta o número de traballos que participan, pero no fondo o que importa é que este certame, aparte de dar a coñecer os obxectivos de Ponte nas Ondas e perseguir ese coñecemento máis amplo posible da cultura común galego-portuguesa, desde o meu punto de vista que participei como xurado nos 3 certames, o máis relevante é que os escolares fan traballos de investigación no seu entorno, beben directamente das fontes orais, coñecen veciños que probablemente non lles farían caso de non ser esta convocatoria, e ao final, cando se entregan os premios que se fai todos os anos nunha localidade diferente, tanto os galegos premiados como os portugueses premiados, aparte de entrar en contacto físico directo, digamos, tamén coñecen os traballos dos centros gañadores da outra parte do río. En definitiva, Ponte nas Ondas creo que acertou facendo esta convocatoria, achegándose aos mestres e achegándose o alumnado, tanto dos centros galegos como portugueses, porque lles fai sentir que participan da mesma cultura. Há um Atlântico não a nos separar, mas a nos unir. E a nossa língua em comum, né, como descendentes, os brasileiros somos descendentes dos portugueses e temos essa língua em comum com os povos, né, da Península Ibérica, particularmente com vocês da Galícia. Foi uma satisfação imensa podermos, unidos pela língua,
e vermos que, apesar de tantos quilômetros de distância desse grande oceano, que parece que nos separa, mas as nossas raízes, as nossas crenças, o nosso ideal de professores, ele nos une. Eu fico imensamente feliz de ver que tem pessoas ainda bastante comprometidas e sonhadoras nesse mundo e que pessoas que acreditam que vale a pena fazer alguma coisa para mudar o mundo. Encontrei Maria na beira do rio, lavando os paninhos do seu bento fio. Bueno, eu coñezo o proxecto desde hai moitos anos, cando xa era director da Radio Galega, e a verdade é que pois, resulta gratificante ver estes proxectos que, nacendo moi pequenos, chegan a ser algo grande. ¿No? Eu creo que Ponte nas Ondas é un proxecto realmente que nun primeiro momento xuntaba fundamentalmente a educación cos medios de comunicación, pero que foi máis aló. ¿No? E nestes momentos reúne o patrimonio, reúne a cultura e, sobre todo, tamén un gran acercamento cos irmáns portugueses. ¿No? E eu creo que, sin descuidar as súas orixes, é algo que soubo desde uns fundamentos fundamentalmente culturais ir a máis. Non? Eu creo que é algo que desde logo merece un apoio porque une, como digo, eses conceptos de educación, cultura, patrimonio e desde logo tamén irmandade cun país irmán. Das profesións máis lindas, unha delas é a de enxeñeiro de pontes, e as persoas que crean pontes sobre ríos, sobre precipicios, sobre fronteiras, para poder a xente pasar dun lado para outro. E aínda máis bonito quizás sexa quen fai pontes humanas, pontes coa xente, pontes, neste caso, pontes cos meniños, cos nenos, coa flor dos seres humanos, non? Que son os rapaces. Ponte nas Ondas está a facer unha ponte nun lugar que, desde o punto de vista europeo, da Europa contemporánea que estamos a crear, sería unha eurorrexión que ten un futuro enorme e que debe ter un futuro enorme sempre cando a construamos. Pero, ademais deso, no campo humano, Ponte nas Ondas o que está a facer é construir de novo, a tecer de novo un entendemento, un recoñecemento entre dous territorios que formaron un lugar moi importante na Europa histórica e que deron lugar a unha cultura en lingua galego-portuguesa, unha cultura común, unha cultura moi fecunda que abrangue dende as cantigas populares e os cantos populares que nun lado e noutro ata as cantigas de Santa María ou as cantigas de amigo e as cantigas de amor. É dicir, hai un pasado riquísimo cultural, un pasado que se quere recuperar para os rapaces de hoxe, que o recuperen e que o manteñan e que o teñan como seu, compartido, e por outro lado hai tamén o argumento, a axuda para construir algo que necesitamos nesta parte do mundo, nesta parte da Europa, que é esa eurorrexión. Um dos trabalhos que Ponte nas Ondas tem desenvolvido e que eu penso que é daqueles que mais destaque merece, além do trabalho normal das escolas e do contacto entre os alunos das duas margens do Minho, dos alunos e dos professores, é o trabalho que eu considero completamente pioneiro com o património imaterial. Desde 2001, portanto, numa altura em que ainda o património imaterial era algo de muito imaterial, as nossas escolas, os nossos alunos tinham muito pouca noção do valor desse património, a sociedade em geral ainda não se tinha percatado completamente das potencialidades desse património. Ponte nas Ondas pôs as escolas das duas margens do Minho a trabalhar e a descobrir esse grande tesouro que é o nosso património, o património comum. Cando comenzamos o noso traballo no ano 95, fundamentamos este en 3 piares. O primeiro foi o coñecemento mutuo dos alumnos, as alumnas galegos e portugueses. O segundo, a presentación a estes das novas tecnoloxías que en aqueles momentos empezaban a implantar na nosa sociedade. E, por último, o traballo co patrimonio común a galegos e portugueses. Este traballo foi posible gracias á colaboración desinteresada dos profesores, das profesoras galegos, portugueses, que, traballando arreo normalmente fora do seu horario laboral,
conseguiron levar adiante os nosos proxectos. Tamén, ao longo dos anos, conseguimos pechar o ciclo dos sistemas educativos galego e portugués. Temos traballando nos nosos proxectos alumnos e alumnas dos infantarios, das escolas infantiles, e as escolas primarias, das secundarias, e alumnos, alumnas, mozos, mozas, homes, mulleres das universidades. Este foi o traballo de Ponte nas Ondas, un traballo que integrou baixo unha fórmula única e irrepetible, pioneira tamén no mundo da educación, as novas tecnoloxías, o patrimonio, a cultura e a educación. Un futuro para os habitantes desta Eurorrexión coa que todos soñamos. Navega no mar, ponte nas ondas, nos mares do sul, distantes navios da Bahia encantada, a navegar. De onde vem essa saudade que quer se eternizar? Pode ser nossa amizade que quer recomeçar. Deixa falar minha língua, sentido português. Deixa lembrar da terra eterna, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português. Há um barco que vai, um abraço que vem, navega no mar, ponte nas ondas, nos mares do sul, distantes navios da Bahia encantada, a navegar. De onde vem essa saudade que quer se eternizar? Pode ser nossa amizade que quer recomeçar. Deixa falar minha língua, sentido português. Deixa lembrar da terra eterna, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português. Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português, galaico português.